tal, como andades? Benvidas a 2025. Está cosas. Benvides a Recuncho Gamer. Estamos a martes 14 de xaneiro, primeiro podcast do ano 2025, programa número 83. Así que nada, un saúdo a toda a xente que xa estades por aquí na canle de Twitch de Recuncho Gamer e tamén a toda a xente que nos está escuitando xa na versión en diferido en YouTube, no Spotify e no iVoox, en algún outro sitio que sempre chegan reproduccións de algún outro lado, non sei onde son, pero de algún sitio vídeos. Así que, en calquer forma, pois, que ven que estedes aquí, sentidivos como en casa. A xente está polo chat do Twitch xa tendo debates gatunos e estas cousas, non vos anticipedes que aínda quedan cousas pa diante. Pero falaremos hoxe de videoxogos e gatos que aparecen nestes videoxogos e tamén, pois, como estamos facendo nesta temporada, facendo un pequeno repaso á actualidade. Antes de meternos na actualidade, pois, unha cousa que non cambia este ano é que sigue connosco a xente de Alita Comics. Así que xa sabedes que a xente de Alita Comics son a familia de tendas de banda deseñada, manga e outros produtos como estes tails de bonequiños de tails que se estruxan e se fai así, espectacular. Non quedan máis porque acabei con todo, pero bueno, podedes terelos, xa sabedes, en Coruña, en Avenida de Fisterra número 99, en Rúa Panadeiras número 49 e, se queredes en Santiago, en Rúa Novada Baixo número 2 e, se vos pilla un pouco máis lonxe, pois en alitacomics.com. Logo recordamos máis cosiñas de Alita Comics e hoxe, se vos parece, para non vexo estades por aí polo chat xa contando cousiñas, pero hoxe imos xa ir radiantemente o que ven sendo o tema actualidade, así que imos lanzar música de actualidade. Rolling Star. Ahí está. Pois sí, temos a sintonía. Hoxe lanzou desde outro lado, pero está por aí a sintonía. Imos ir hoxe un pouco desde o local ao internacional. Logo imos incorporar como habitualmente a xente que estamos por aquí no Recuncho. Logo sumaranse John, Amil e Lara. Pero antes imos comentar unha nova que foi anunciada, creo que esta mañá, se non estou traucado, en relación ao videoxogo galego, en este caso en canto á Asociación Galega de Videoxogos e Contidos Interactivos, que anunciou a renovación da súa xunta directiva. Case mellor que antes de contarvos todo o que vai pasar, pois temos hoxe con nós ao novo presidente da Asociación Videoxogo.gal, Rubén Calles Lijo, que é ademais produtor e director de arte nos Estudios Sonorte. Creo que dixen todo ben. Moi boas, Rubén, que tal? Benvido a Recuncho Gamer. Dixeches ben. Que tal, Diego? Como estás? Boa noite. Que tal? Bueno, recén estreado cargo, pero creo que xa con algunha función executada, algunha reunión, algunha cousiña xa comezando o traballo aquí na Asociación Galega, non? Sí. Levamos un par de semaniñas dende que se renovou a xunta o día 30 na Asamblea Extraordinaria e xa neste par de semaniñas xa empezamos a traballar arreo entre todos os que chegamos super cheos de ilusión e con moitas ganas de facer cousas, a verdad. Esta mañá nos juntamos de feito con Jacobo Sutil, o director do Agadic, e con Conselleiro de Cultura. Foi super ben, unha xuntanza así introductoria para nos coñecer, para nos pôr en común, e xa para sentar as bases para traballar xuntos para os vindeiros meses, anos e o que toque. Quería preguntarse iso un pouco, que expectativas, que obxectivos tedes nestes vindeiros meses, anos para a industria do videoxogo en Galicia? Sí, pues, principalmente o que falábamos tanto de xeito interno cando estábamos a propoñer este equipo e o que comentamos tamén coa xuntanza desta mañá é que unha das principales carencias que vemos na industria, se podemos chamar polo de agora así en Galicia, é precisamente que non hai un tecido industrial, un tecido empresarial sólido, e aí onde temos que atacar e que facer forza entre todos para lle dar moita enerxía. Ahora mesmo hai un montón de universidades, de ciclos formativos que cada vez están saindo máis, o que é unha moi boa sinal de que hai un interese real do sector do videoxogo, pero é verdade que todos estes estudantes que saen ano tras ano destas formacións non poden ser acollidos na industria aquí na comunidade porque non hai un tecido industrial que os acolla, nin teñen en moitos casos a madurez ou a formación específica en emprendemento ou en xestión de equipos, producción e demais que son
tarefas super importantes para levar a cabo a profesionalización desto que nace como hobby, pero que realmente falta esa profesionalización, sí. Sí, non só como afición, como dixen, que temos varios graos ou estudios ou mestrados relacionados co videoxogo en toda Galicia, e que sí que tamén teño a sensación de que hai ese escape ou esa fuxida de talento a outras comunidades ou outros países. Outros países incluso, eso. Entón, claro, polo de agora un dos puntos clave basicamente eso, é como facer unha comunidade primeiro sólida na asociación, traballar tamén coas entidades tanto públicas como privadas para chegar a esta xente que nós consideramos que son a xente que lógicamente son o futuro do sector en Galicia, e poderlles facilitar, pois eso, sexa con mentorías, con masterclasses, sexa co consello dos asociados ou por poñer en común en diferentes eventos ou por colaborar con estas entidades como as universidades, que esta xente teña as capacidades para que o talento non foxa e que queden aquí devolvendo o tempo de formación que recibiron aquí e se lle devolva a Galicia precisamente. Quería preguntarche, ainda que sei que non che pillou a ti no cargo cando saíron estas axudas, pero fai uns días pechouse a unhas axudas desde Agadic, que eran, creo que dun total de 150.000 euros, para resumirse a xente que non coñece tal, que creo que ao final son para axudas de 25.000 euros máximo por proxecto e demais. E non sei se nesta reunión que tivechedes hoxe tedes un balance ou un pouco o enfoque, se credes que axeitado ese tipo de axudas ou se hai que buscarlle outra forma ou demais. Que quedamos... Sí, que quedamos precisamente para xa seguir falando desto nas vindeiras reunións que fagamos cando xa teñamos un equipo sólido. Ahora mesmo estamos lógicamente aínda transicionando dende a Xunta Anterior, moito traballo burocrático aburrido que facer, de solidificación e de cimentación das bases do que vamos facer, pero sí que se comentou que os indicios eran bons con respecto ás entregas anteriores destas axudas, as edicións anteriores, porque había cando menos máis estudos que o solicitaran e polo que sabemos teñen moi boa pinta. Non sabemos moito máis, non profundizamos moito máis porque foi unha xuntanza moi de alto nivel, pero sí que parece que hai boas sensacións. Quería preguntarche tamén dentro das liñas ou o análise que podes facer ti desde antes de estar no cargo, pero sí que nos aquí tamén como un pouco elemento normalizador do galego tanto na rede como tamén no ámbito do videoxogo, tamén un pouco as sensacións que tedes o do ecosistema de videoxogos en galego que temos, tanto de desenvolvementos feito aquí como videoxogos que cheguen de outras áreas que cheguen localizados a galego, porque tamén temos un foco interesante en Galicia como é o ETIF. De feito a vicepresidenta forma parte de mestra dese tal. Eso tamén para fomentar o uso do galego, vencellado ao videoxogo tamén entendendo como un elemento dinamizador da lingua para todas as idades, pero na mocidade tamén é a que agarra ben, digamos. Sí, de feito xa están todas estas liñas todavía por se configurar, pero saíron algunhas ideas moi interesantes nestas discusións preliminares a conformación da nova xunta que apuntan precisamente nesta dirección, e unha das ideas que ainda temos que traballar moito e ver se é viable ou non é a idea de facilitar que estudos principalmente do resto das comunidades de España, lógicamente se algún estudo internacional se animase, que teñan as facilidades para traducir os seus xogos ao galego con según que incentivos tamén, e poñendo tamén parte da asociación a disposición destas entidades que poden facer a traducción, a supervisión e a implementación da localización nestes xogos. Xa te digo, son cousas moi preliminares, levamos un par de semaniñas nada máis, pero hai cousas que apuntan xa nesta liña, efectivamente. Pois oxalá que axude para que se vayan multiplicando o número de videoxogos en galego, porque aparte sí que hai exemplos, casos que temos aí coñecido de xogos que chegan finalmente en galego, e lle sirve tamén agora mesmo co total de xogos en galego que hai como elemento diferenciador de, pois pode ser o mellor xogo de tal xénero que está no galego tal. Que en riba está en galego, efectivamente. Sí. E quería preguntarche, xa que
ahora xa pola parte fora de presidente, senón por produtor e director de arte, polo xoguiño que tedes, bueno, xoguiño con cariño, porque tamén é Tiny, que Tiny Garden, un xardinciño, que como vai o progreso deste show que o ano pasado estivo nun proceso de Kickstarter, que creo que foi bastante ben dentro do que valellades. Nada, contos un poquinho del, que plazos manexades e falarnos un pouco del. Sí. Pois, mira, eu xa choveu dende estas imagens. Sí, pois, levamos co xoguiño que ao final é moi pequeniño, como dis. Penso que a ratos todo ano pasado buscando tamén financiación, pasamos por este proceso de Kickstarter que ao final saiu bastante ben, recibimos uns 37.000 euros aproximadamente, o cal nos facilitou arrancar precisamente co desenvolvemento, botar a andar o estudio tal como estábamos nese momento. A raíz precisamente do Kickstarter exitoso xa ainda é confidencial o publisher co que estamos traballando, pero xa estamos traballando cun publisher. Xa con este cambio de ano todo pinta moi ben, ten pinta de que igual nuns 3-4 meseciños podemos ter xa o xogo publicado, o que nos fai moitísima ilusión porque xa vai ser o primeiro xogo do estudio, estará en galego obviamente. De feito haberá máis dun pequeno easter egg a Galicia tamén no xogo. Mira, danos por aquí ideas polo chat que, por se queredes xa patentar xéneros e máis, oportunidade de chamarte sementarísimo. Parece ben, sí. Pero bueno, pois nada, quedamos pendentes do Tiny Garden, xogo de O Norte, e tamén pois das novidades que poida xurrir alrededor, máis alá de que, bueno, están falando de desenvolvemento de videoxogos, pero tamén hai outras entidades relacionadas que están con medios de comunicación, con eSports e demais que forman parte da asociación, e ao final tamén pois apelan a un público que non forma parte da asociación, sí que interesa, pois, por exemplo, estar videoxogos en galego, como comentan por aquí, ou máis videoxogos eso, que ás veces tamén teñen ese deixe, como diste, eses easter eggs ou esas referencias a terra que se sienten como máis na casa. Pois moitas grazas, Rubén Calles, por achegarte por Recuncho Gamer, nada, moito ánimo ca tarefa que tes por diante. Ao revés, moitas gracias a ti, Iago, por me convidar. Nada, estarei pendente do podcast o resto do tempo que faledes dos gatetes, dos michos. Moi ben, graciño, Rubén. Vémonos, unha aperta. Chao. Pois nada, vamos, xa estou aquí. Ahora como que podo bailar, está aquí con presidencia, entón non podo facer como moitos bailes, pero todo así como moi serio, pero bueno, pasamos xa a modo noticias un pouco do resto que pasou por aquí, así que tal, moi boas, Lara, boa ano. Moi boas, pues feliz ano a todo o mundo. Outra vez, outro ano máis aturrándonos. Sí, bueno, que ver xa nos vimos, así que nada, non entramos moito detalle. Que tal, moi boas, John Amil? Espera que me centro. Na pantalla digo, na vida non. Iso xa non ten remedio. Hola, feliz ano. Vale, moi ben, que tal, como andades? Algún xogo novo, alguna cousinha que queras comentar? Estades a barbeito? Tocou Yakuza 3, eso me pon moito tempo. Claro. Eu puxeme a rexogar o Sonic Adventure 2 despois de ver o filme. O Sonic Adventure 1 é mellor. Sinto dir. Pero eu son de Sonic Adventure 1, pero 2 creo que é máis rexogable. Pero sabes que o que pasou a raíz da película, entendo que en Steam, contei outro día, que o Sonic máis xogado ahora mismo é o Sonic Adventure 2, que como é o que está inspirado na peli, é o máis xogado por diante do último que saiu fai 3 meses, entón. O Sonic Shadow Generations, que hai un streamer que está facendo un stream dese xogo todas as segundas feiras. Xa acabou. Que estaba facendo un stream todas as segundas feiras. Si estabas. Bueno, cabaches antes. Sí. Nada, bueno, hoxe estou nos xogando un pouco máis por fora, co mundo aberto, me habitando un pouco as mecánicas, que un pouco mellor de poso aí co postgame, pero bueno. Cando podamos subímolo. Por comentar rapidamente, xa que sacas o de Sonic 3, nada. Que ben, xa temos a cuarta invitada, moi ben. Vou falir seguir falando de Sonic 3, vos non vos despistedes. Como decía, Sonic 3, que está saindo bastante ben en carteleira, perdón, en billeteira, e xa está anunciada a cuarta parte, o sea que basicamente misión cumplida.
De momento, a nivel mundial non superou a recaudación que tivo a segunda, pero xa en Estados Unidos sí. É verdade que neste período en Nadal, pois as películas compartes un pouco distinto na como van recadando e demais. Son un pouco máis lento e todo isto. Pero bueno, está anunciada Sonic 4. Iago, sí. Aposta aí. Jim Carrey volta ou non volta para a cuarta película? Como sempre, ao final aparecerá, eu que sei. É que tampouco, bueno, é que estamos en detalles de todo isto, e máis. Pero en fin, non. Isto non se adestra, e sábelo, estás RX. Os michos non se poden entrenar. Non. Iso non dá. E logo, non quero parar moito, porque ao final sería falar de rumoroloxía e de filtracións e todo isto, pero técnicamente, se non estou trabucado, non bien mal eu as fontes, esta semana anunciase dase detalles da sucesora da Switch. Sí, na quinta feira. Sí. Contan as malas, o sea, hai rumores, pero parecen bastante por rumores, porque o único que falta por filtrarse xa é a consola mesma nas miñas mans, porque levo semanas vendo leaks de lo que está acontecendo. O que sí, o que din os rumores é que o anuncio da quinta feira vai ser un anuncio centrado no hardware, non va a mostrar nada de software, nin xogos, nin IA, nin cosas así. Pero unha imaxe algún xogo tonto ronterán, o... Pode ser, pero o que queren é non cometer o erro que cometeron coa Wii U, mostrar que esta é unha... Sí, mostrar que esta é unha consola diferente. Dicir, mira, unha consola nova, isto é novo, non é un add-on para a consola antiga, non é a Switch, é outra cousa, Switch 2, chu. Así que nada, se hai anuncio este xoves, pois intentaremos... Claro, non sabemos ainda se vai ser un vídeo destos enlatados que teñen normalmente ou demais, pero bueno, intentaremos ter seguimento aquí en directo no Recuncho, e senón posteriormente poderlo ver no YouTube, co que saquemos en limpo de aí. Que se imos a filtracións hai moitas cosas, o sea, un Joy-Con que se usa como rato, logo que se Mario Kart 9 xa vai estar, que se Metro Prime 4 xa vai estar de saída, eu creo que non, ben, en fin, entrada en terreo que... Hai un botón novo, o botón C, que hai moitas especulacións de para que pode valer, hai xente que di que ese C é un botón extra no Joy-Con dereito, que ten marcado un C, que hai xente que di que pode ser para facer cast, para poder xogar, para facer cast da consola inalámbricamente, o sea, sen fíos, de estar xogando consola na man e transmitila. Me perdona no galego internacional, que é facer cast? Retransmitirse en fíos o que aparece na tua consola na televisión, como facía Wii U. Non, claro, eu eso non viví. Vale. Pero telo ao mesmo tempo dupla pantalla, o que abre tamén a posibilidade de ter dupla pantalla nos xogos con cousas diferentes arriba e abaixo, o que facilitaría que podese haber consola virtual de 3DS, DS, Wii U, bla bla bla. O consola virtual non, a merda esta de Switch Online, non sei que. Vale, bueno, pois cando anuncien e digan cousiñas, pois iremos comentando. Falábase tamén de primavera, creo, cando vai sair. Varias datas bien por aí, pero bueno. Prezo sobre 400 euros, falamos. A OLED sigue a 320 e pico, 300 e tal, o sea que estoy mirando este Nadal por aí por ser algo, por mirar. OLED, ou como diría la voz de Galicia, cheirar. Bueno, en fin, pois falando de cheirar, sabes quen cheira moi ben? Nos dous sentidos, máis ou menos. Non vou dicir un chiste. Veña, vamos, música para falar de gatos, vamos. Relacionada con gatos, creo que isto é Chuck Rock de Game Gear, non me preguntáis, seguramente aparecerá algún gato, pero hoxe imos falar de gatos en videoxogos. Pequeno aviso de cousas que imos a obviar un pouquiño, ainda que sí que tedes nos comentarios, que tamén podes comentar agora polo Twitch, máis será de chistes sobre en xaponés para decir arigato gozaimasu, que eso non é un gato. Foi Lilium, verdade? Si, foi Lilium.
Pero empezou John, vale, sí. Muito obrigado, vale. Non imos falar, por exemplo, do Stray en profundidade. Temos un episodio de Indies, creo, bueno, aparece na portada do propio episodio, así que no último de Indies tedelo aí. Non falaremos, creo, eu vou obviar o Babsy e as cousas desgracias que trouxo para as plataformas 3D. Saiu o halcón por aí. Demais. Entón, bueno, hai xogos que xa falamos deles que están con gatos e que non imos parar neles. Pero, como sempre, vas comenzar ti, Lara. Vamos a seguir cos Yakuza e os gatos, porque todo esta microsección de Yakuza, dentro do tema, hai unha microsección de Yakuza a partir desta temporada. Vamos ter que facer unha cabeceira ou algo a isto xa cada vez. Sí, ainda non fixen aquí iba a facer a principio de curso, para facer novas, pero bueno, sí, algún día. Bueno, veña, vamos con Yakuza. Como van os gatos do Yakuza? Bueno, pues, por suposto, no Yakuza, pues tamén, claro, que si aparecen gatos, non vai aparecer de todo. Pois, por exemplo, no Yakuza 6 hai unha misión secundaria na que entras nun cat café, que son destos cafés que hai moitísimos en Xapón, que teñen gatiños para que mentres tomas algo, pues podes disfrutar da compañía dos gatiños, pero ti chegas ali e o señor contache que se lle escaparon case todos os gatos que tiña. Entón a túa misión é, mentras paseas por Kamurocho intentando encontrar a túa filla adoptiva perdida e pejándote paus con todo o mundo, é atopar os gatiños que se lle perderon ao señor, dándolles de comer a comida que lles gusta cando os atopas, facéndote amiguiño deles e despois chamando o señoriño cando xa son amigos teus. E o curioso é cando acabas a misión e o señoriño ten todos os gatos e os vas a ver, pois os gatos fanche aí un moving para que os sigas visitando. Non sei se algo podes por volumen ao vídeo. Creo que hoxe non. Pero se queres replicámoslo. Non me servía hablar ahora. Nada, pois basicamente os gatos únense aí cando Kiryu di que non vai vir a darlles de comer a todos, pois todos empezan a miañar á vez e Kiryu empeza a rosmar e eles siguen miañando á vez. Entonces aí quedan facéndolle móvil. E despois, por exemplo, no Yakuza Ishin, que o que é un xogo que é no Xapón feudal, pois tamén hai gatos, porque vas amañando nos gatos. John, intenta non destrozar o teclado, por favor. Perdón, que non quería interromper, pero está falando por privado. Xa. Este ASMR patrocinado por Mima. Bueno. Pois nada, pois neste xogo aparecen varios gatos que lle tes que botar unha man e despois leválos para casa. Por exemplo, aparece unha gatiña que non para de caerse ao río e ti non paras de rescatala e levala a unha casa de baños para lavala para que este ben limpiña, pero a gatiña non para de ir seguido para dormir ao pé do río, volver a caer no río e volver a mancharse outra vez. Ata que ao final, pues, xa a gata xa rescatache unha morea de veces, xa lavache unha morea de veces, entonces decides levala para a túa casa tamén para que xa quede. O simpático deste vídeo, non sei se podes polo minuto 45, o segundo 45, que cando lavas a gata queda moi limpiña. Creo que vai agora. Temos un loading do segundo 45. En isto non estamos vendo sí, aí... estás aí na casa dos baños ca gatiña e, pois, eso, dixe que vas lavar e tal e lávala un pouco, escoitas aí sonido de botar auga e aí a gatiña brilla brilla con luz propia do limpiña que está. Como este. Hai estreliñas? Hai estreliñas. No, pero estreliñas das brillantes, non das vale, no. Estaba recendo mano. Vale. E despois neste mesmo xogo tamén tes o gato da sorte. En Xapón, pois en Asia en xeral son moi común relacionar os gatos coa sorte. E aquí hai un gatiño que che comenta un señor que se lle das cartos traerache sorte. Entón ti vaslle dando cartos según o señor te vai contándoche o que pasa, en plan, pois dinlle cartos atopei unha carta perdida e fun a levar, era dunha señora moi fermosa que me convidou a tomar o té. Dinlle máis cartos aínda e de repente atopei unha morea de ouro.
E ti fa lo mesmo, empezas a darlle cartos ao gatiño da sorte, pero ti non consigues a mesma sorte que consigue este señor. Vaiche un pouco diferente os agasallos que che trae o gato. E non vou dicir máis porque é unha misión moi divertida e creo que cada un ten que disfrutala pola súa parte. Por suposto, despois acabas levando o gato a sorte para a túa casa tamén. Pois aquí temos seguramente hai máis gatos de Yakuza. De feito, a ver, eu non sei se temos comentado no podcast, pero creo que xa teño comentado a ti, Lara, que o Final Fantasy VII Remake, tamén o Reverse, bebe cousiñas de Yakuza, e no 7 Remake acabo de lembrar que hai unha misión de rescatar gatos. De rescatar gatos de Vix, creo, ou Wedge. Con Wedge, sí. O que leva o pano vermello arriba. John, querías decir algo? No. Seguimos. John perdeunos, creo. Non quero dicir nada. Vale, pois nada. Estás falando vos, non quero interromper. Pero xa... Hai que despois fago SMR co teclado, non sei que. Non era SMR. Non é SMR. Astrondón. Veña, pois vamos co teu couso de gatos. Que nos queres contar hoxe? Eu, claro, o problema é que o xogo de gatos que máis recentemente xoguei xa o gastei no último podcast, o The Way Home, do que falei no episodio anterior do podcast, no episodio 82, É correcto. que falaba dos mellores xogos que xoguei en 2024. Falei do The Way Home, onde o protagonista é un gato, Queixito, neste caso. Despois dixen, vou repasar xogos de gatos que eu xogase. Pensei no Chuchu Rocket, que é un dos meus xogos favoritos de gatos. Que pasa? Que deste xogo xa falamos no episodio 47 de Recuncho Gamer. Sí, digamos que era a triloxía que nos faltaba. Temos ratos, temos cans e faltaban gatos. Nunha orde completamente inesperada, pero así foi. Pois sí. Despois pensei en falar de Pokémon ou de Sonic, pero é trampa, porque sempre falo de Sonic ou de Pokémon. Ben, visto do Yakuza vamos a empezar a manchar. Sí. Non, pero de Sonic non sei, podemos facer un podcast aparte chamado Outeiro Verde ou algo así para falar de Sonic. Sí. E de Pokémon se falo moito. De Pokémon facemos un podcast chamado Outeiro Vermello, entonces Outeiro Verde e Outeiro Verde. Efectivamente. Tens que xuntar os dous para ter todos. Pero hai frases que só dicimos nun podcast e frases que só dicimos noutro, entón para ter o podcast completo hai que... Vale, xa calo. Entón, de que xogo vou falar? Pois dun dos mellores xogos que saiu últimamente. Non vou falar deste. Pero teño este xogo. Teño o Hello Kitty Daily da DS. Sabiades isto? Teño este xogo. Sou unha persoa. Non teño ni a máis remota idea. Comprou no miña irmá. Cando éramos rapaces, cando tíamos a DS. Non soaches nunca? Podes creer que non? Que non sabía nin que o tiña ata hoxe. Que fun coller a Chuchu Rocket e de repente vin este e dixen, eu desde cando teño este xogo? Pois esa misión desta semana. Complete Inbox, Próximamente xogando no Recuncho, gameplay de John Amil xogando o diario de Kitty. O primeiro que explica o manual de instruccións é como acender a DS. Moi interesante. Vale, seguro que alguén lle fai falta. A ver, eu este xogo quero xogar, non teñades dúbida. Este xogo vou xogar. Lógico. Mas non é dese xogo do que quero falar, senón deste outro. O Super Mario 3D World máis Bowser's Fury da Nintendo Switch. Este xogo, que estades vendo aí nas imaxes, a min regalaron mesmo os sobrinhos polo meu cumple. O meu aniversario é o 17 de maio. Mirade que data estamos a 14 de xaneiro, entón pasaron xa moitos meses. Entón, cando foi o meu aniversario, os meus sobriños, con todo o seu amor e toda a súa vontade, dixeron, tío John, toma este xogo para ti, porque sabemos que che gusta Mario, queremos que xogues a él. A semana seguinte dixeronme, tío John, deixas o xogo do Mario Gatiño, porfa. E leva na súa casa desde entón. A caixa está vacía. O xogo leva na súa casa máis de 6 meses. Entón pode xogar pouco este xogo. Entón, afortunadamente aquí o compañero Iago sí que xogou. De feito fixo un gameplay do Bowser's Fury.
se non me engano, está aí xogando no Recuncho, no canal secundario de Recuncho. Está. E tamén, efectivamente, tamén hai un vídeo falando do Bowser's Fury, unha review en menos de 6 minutos, no canal do Recuncho Gamer. Básicamente este xogo é un remaster, o sea, o xogo base é un remaster do xogo da Wii U, un xogo que saiu para Wii U hai moitos anos, que non tivo moito éxito porque a Wii U non a comprou ninguén. A Wii U teño a eu e máis un señor de Kuala Lumpur, e xa está, ninguén máis a ten. Mas é un xogo moi bo, entón fixeron este remaster incluindo novidades como que vai un 30% máis rápido. Ese é un dato que teño. Este xogo na Switch corre un 30% máis rápido do que na Wii U. Isto, as personaxes van un 30% máis rápido, cosa que mellora moito a xogabilidade. Básicamente, este xogo é unha secuela do Mario 3D Land que saiu na 3DS, en que xuntan a xogabilidade do xogo dos Mario 3D coa xogabilidade dos xogos Mario 2D. Entón, é un escenario tridimensional, podes mover nas 3 direccións do espazo, na do tempo tamén, supoño, non? Pero vas po futuro. Mas, centrémonos no espazo. Mais, as fases son no estilo clásico. Son fases que teñen un comezo e un final. Entón, tú comezas nunha parte da fase e tes que ir avanzando na fase ata chegares a meta do final. Entón, as fases son lineais. Entón, é como coller a xogabilidade dos xogos clásicos 2D polo en 3D. É especialmente divertido cando xogas multixogador. Por iso os meus sobrinhos gostan tanto deste xogo. Como novidade, esta versión, a versión de Wii U barra Switch, o 3D World, a respecto do 3D Land, é que mete o power-up do gato. Hai un power-up que é unha campaña que é unha xouxere, vai, que se o colles, podes transformarte en gato. Entón, por iso os meus sobrinhos le chaman o Mario Gatiño, este xogo. Porque Mario se converte en gato e ten poderes de gato como agatuñar polas paredes para arriba, rabuñar ou andar a catro patas. Sí, e tamén pode facer unha cousa que fai así como que salta, que fai que cae así un buen picado, que iso non teño visto facer os gatos. Sí, máis ben, sí. Acaba de facelo de Lara fai pouco, Fixo antes de seu hombro, fixo. Bueno, o gato de Lara é un gato especial. Non. Gata, bueno. É unha gata. Como se chamaba? Freya. Un biquiño para Freya, que non estará vendo. Mentre se No, lando. ahora está buscando nun cable. Moi ben. Por facelo mal. Cada quen ten os seus hobbies, tampouco vamos xulgar. Sí. Escuchamos, pero non juzgamos. Xa é un meme ya, non é real. Despois. Vale, sí. Por acabar de falar deste xogo do Mario 3D World, no Mario 3D World fixeron unha cousa que despois plaxearían vilmente no Sonic X Shadow Generations, que é coller un xogo que xa existía, remasterizalo, añadíndolle pois algunhas melloras, e despois facer outro xogo no mesmo engine, no engine dun xogo bueno, cousas, engadir un xogo novo que é como un xogo pero máis curto, pero é outro xogo diferente, pero é o mesmo, que se chama Bowser's Fury neste caso. Entón, que? No, só te iba a decir que tô me dando conta que tendo en conta que se tiran os xogaches eu pasei os dous que traen aí non fixemos ben a reunión de guión hoxe. Pero bueno, sí. En Bowser's Fury o mundo sí que é un mundo aberto en tridimensional como do Mario Odyssey, máis mantendo os power-ups, a xogabilidade, ou seja, o modo de control do 3D World. Iso é. Con pouquiño de Odyssey polo tema de manexar a cámara, principalmente. Que é máis entorno 3D libre e non é xogando en diagonais como xoga o 3D World. Que iso que fixeron despois no Sonic Shadow Generations, que é o Sonic Generations remasterizado, máis meténdolle a parte de Shadow Generations, que é coller o engine do Sonic Frontiers, o último xogo de Sonic,
e facer un xogo baseado niso, que bla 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 bla, tombedalle, mirade os gameplays cando suba ya. Xa está, é isto que teño que dicir sobre gatos. Algún pode máis que haxa. Dicir eso, para min sempre defendo o 3D World como dos mellores, tendo en conta que non é tan fascinante como Odyssey en moitas cousas, pero como xogo de diversión directa a min funciona mellor que o Odyssey. Teréis xente en contra, pero demais. E o Bowser's Fury parece, se tiran por aí o que saia do novo Mario en 3D, está ben, porque o Bowser's Fury, como ten esa narrativa ainda que pequeniña, pero ese mundo que está relacionado con ese Bowser xigante no medio e demais, hai como unha parte así de vale, que hai interese, que poden pasar cousas e non é tan compartimentado como o Odyssey, que ao final van máis separado. Pero Pois, porque a mí me tiran que dentro do plataformeo se hai unha parte así un pouco que chapela un pouco máis a ter esa emoción ou algo así, na parte da historia, pois mellor. que chapela un pouco máis. Eu ia dicir que eu sempre preferín os Mario 3D mundo máis aberto, por así dicir, non é mundo aberto, mas tipo Mario Odyssey, os sandbox, que se chaman, non? Dicionario Gamer. Pois, porque eu realmente o primeiro Mario que pasei fora de xoguetear un pouco foi o Mario 64, entón a mí ese é o Mario que me marcou. Entón, para min, ese Mario supón o estándar do que para min é un xogo de Mario 64. Sandbox, que non é o mesmo que Sandman é un libro escrito por unha persoa terrible, e non vamos falar desa persoa terrible. Pero que desgusto levei, mi madriña querida. Eu como que me enterei, pero non me enterei moi ben, pero vale, sí, xa está, non vamos falar de persoa terrible. Non, li un artigo e xuroche que mi madriña querida, acabei... Vamos a falar terrible. dun xogo que cando miras as horas que levas con el dis, uf, que terrible. Que pasa cos gatos no Skyrim, Lara? Bueno, pois no Skyrim, máis que gatos, temos unha das razas que existen son os callitas, que son son felinos humanoides. Son unha das razas que se chaman bestiais, é dicir, animais pois con forma humana xunto cos arconianos. É unha raza moi antigua que veñen dunha provincia do Imperio que se chama Elsweyr, que é un sitio que solo hai ou xunglas ou deserto. Son as únicas cousas que hai. Moitos dos callitas son comerciantes, pasan a vida pois movéndose en caravanas dunha cidade a outra, co cal dedícanse ao comercio. Desafortunadamente é unha raza pois que ten moi mala reputación e que se teñen moitos prexuicios. Por qué? Porque como son moi áxiles e poden ver de noite, fan grandes ladróns. Co cal, pois aí principal problema. E despois os callitas consumen habitualmente unha cousa que se chama azucre lunar, que é unha droga moi potente por resto das razas, é moi adictiva. E además de aí derívase, pódese refinar outra droga increíblemente adictiva que se chama escuma, que está totalmente prohibida no Imperio. E por culpa de todos estos problemas, os callitas teñen prohibida a entrada en moitísimas das cidades de Tamriel. Por eso casi sempre se atopas en campamentos pois cando saes das vilas. A verdade que é unha raza moi chula porque eso, todos teñen un aspecto felino, como podes editar os personaxes, sobre todo no Skyrim, no anterior teñen como un aspecto máis fixo, pero no Skyrim pois por moitos caras diferentes que parezcan pois máis linces, máis gatos, máis tigres. E bueno, son os furros do Skyrim, basicamente. Pero unha raza moi chula para xogar, a verdade é que sí, podendo ver de noite coas xiles que son, sobre todo se vas facer cousas delictivas, son un pouco máis as súas ventaxas naturais son moi boas para xogar. Pois, claro, que isto nos leva a un debate. E se vos parece, vamos meter por aquí algúns cantos dos mensaxes que deixaron a xente en redes sociais, que creo que a primeira vez que estreamos Blue Sky para a hora de deixar mensaxes, sabedes, tamén @recunchogamer no Blue Sky. Teño que cambiar do handle, isto, bueno, o apelido do Blue Sky para que se xa máis curto, pero de momento se busca Recunchogamer por aí. Handemor de la Pradera.
Handemol da Pareda. E tamén en Twitter e en Instagram. Pero venme moi ben que saques aquí a Furridez, porque temos unha mensaxe que nos chega precisamente por Blue Sky de Miguel Vieito Villar, que nos di que ninguén escollería, falando de xogos de gatos, ninguén escollería telo como principal en ningún dos xogos da saga, pero creo que hai que dar xustiza a Meowth do Pokémon. Algo que dicir, John? Meowth, bendito, que diría na serie. Decía sobre o que di Miguel. Non, Meowth é un Pokémon de merda. Non o sei. Vale, é da primeira xeración, non? Digo, por contextualizar para xente non... Correcto, é o número 52 da Pokédex. Vale. Ten tres formas regionais, ten a forma de canto original, ten a forma de galar e despois ten tamén a forma de Alola. A forma de canto evoluciona... Bueno, non vos vou contar a miña vida. Non merece a pena. Hai moitos Pokémon moito mellores e máis bonitos e máis todo. Pero nas distintas formas sigue sendo gato. O sea, son evolucións, entendo. Non, son formas regionais. Son variantes regionais. É como o galego e o portugués, que son a mesma lingua, pero son diferentes. E son distinto número? Non, son o mesmo número porque son Meowth igual. Vale, non me estás escuitando? Como o galego portugués, vale. Claro. Son o mesmo, pero hai unha forma, a forma de galar, que é tipo aceiro, que en vez de evolucionar en Persian como os outros dous, evoluciona en Berserker, que é outro Pokémon diferente. Entón a evolución é diferente, aínda que o Pokémon é o mesmo. Isto é bioloxía básica, rapaces, hai que espabilar. Pero bioloxía era o fatal. O único que sei de bioloxía é trompas de falopio, que xa me preguntaron dúas veces, non rápame se podes. Miguel Vieito, aquí enlazo co do Skyrim que nos comentaba Lara, di, King de Tekken conta como gato? Como no. furro? Non, di non. Lara di que non. No, porque é un leito, é máis ben rollo leitador de loita mexicana, non? Con máscara. Pero creo que os fillos directamente teñen máscara tamén. Creo que Ostra, aí xa me pillas, Tekken e o lore do Tekken. O lore do Tekken non o teño nada ben. Eu estive vendo un vídeo de hora e media e En serio? pero esta droga existe, non que sexa ilegal, existe o que tomaron esta xente. Porque é que creo que no 8, claro, en principio mataron a un, pero ahora está de DLC. En fin. Xa podo dicir que Heihachi porque xa sabe todo, Dios, que foi Heihachi, pero bueno. En fin. Spoilers. Sí, de xogos que saíron fai máis de... En fin. Mira, vou que non me acordaba de xogos, acordeime dous minutos antes de empezar o directo. Acordeme aquí. Non había un dun gato que xogaches, efectivamente, xogo en Shanxiang a un xogo que creo que é a versión riquiña do Stray, que se chama Little Kitty Big City, que quere dicir gato grande anda ou non ande. Básicamente, pois un gato que escapa da casa, pero logo di como volvo para a miña casa. Pois basicamente nunha cidade inspirada en Xapón, non sei se o resto están en xaponés e máis, os letreiros e máis, pero bueno, sí. E basicamente temos que deambular por aí e facendo mini misións como roubarlle os móviles aos transeúntes, recuperar os bocadillos que teñen, e vamos falando cos distintos animais urbanos que temos por aí e van dando as misións. A maioría deles, como vedes, pois tratar ben a raza humana, como sempre fan. A verdade é que xoguei un pouquiño a unha hora por aí, pero é bastante riquiño. Ten así como elementos Zelda, como resistencia para agatuñar polas ervas. Que é? Eu quero ese xogo. Está me gustando moitísimo o que estou vendo. Sí. Pois, ten pintaza. Sí, efectivamente, tes un botón para tirar as macetas ou cosas que estén enriba de superficies. Iso está todo ben. Logo ten pois distintos panos para facer para levar na cabeza, entón como distintos vestuarios e demais. Sei que estaba no Game Pass de acceso libre, e senón, pois iso tedelo nas distintas plataformas, Xbox, Switch e PC. Non sei se chegou xa a PlayStation, é posible que sí. Non lembro agora se está disponible en portugués, pero creo que sí. E demais, senón, bueno, tampouco... Bueno, hai textos, sí que algúns diálogos tamén, porque temos aí tamén paxaros que nos mandan a misión, bueno, en fin, que é un universo aí.
É un xogo que non é frenético, é para explorar con calma e andar un pouco... Bueno, co ritmo que levan os gatos na vida. Vou aquí un pouquiño. Así que iso, dentro dos xogos así de estilo riquiño, chamémoslle, pois recomendado este Little Kitty Big City. Ahora creo que está poñendo música John. No, estou buscando o xogo e tiña no móvil posto. Coméntanos que che xaron cousiñas polo Instagram. Miausica, efectivamente, está vendo Miausica. Perdón, sí que ten Portugués do Brasil. Entón, cae. Vale. Pero, cara, 25 euros custa, Bueno, cando este a oferta, ese no Game Pass. Bueno, pero un xogo, son creo que unhas 5 horiñas o xogo base, máis logo ir ao 100%, creo que se alguén pode ir mensaxes do público que temos aí en Instagram, que comenzan cun coñecido. Vou ir eu, que non. No. Dinos Aida Balea, Aida Whale, dinos o Stray. Que isto resumo rápido, Lara, de que era o Stray. O Stray é un videoxogo no que ti tes que axudar a un gatiño que caeu por un burato moi profundo e acabou nun subterráneo que acaba sendo unha cidade chea de robots que che van botar unha maíña para volver á superficie. É un xogo maravilloso, a mí encantoume. É o segundo mellor xogo baseado en Kowloon despois do Shenmue 2. En nada voltaremos co Shenmue que temos, o Shenmue de Post-Adventure, chamaremos agora, que empezaremos o Shenmue 2 seguramente a semana que ven. Anda, mirei. Que foi iso? E mira, este que non lembraba ahora, bueno, que nos di aí Canto Jalpón. Canto Jalpón pregunta, agora teño unha dúbida. Vex, con V-E-X, ese xogo da PS2 era un gato. Estiven facendo un traballo de pesquisa, moi profundamente, traballo de investigación, e segundo a wiki do Vex, o protagonista pertence á especie dos Baldani. Singular Baldar. O sea, un Baldar, non? É os Baldani. Baldani é o plural de Baldar. A wiki describe esta especie dos Baldani como wolf-like creatures. Criaturas semellantes a lobos. Por tanto, non. Vex non é un gato, é un lobo. Sí, lembramos tamén que os Baldán collen moita velocidade na autoestrada de Santiago Ourense. Perdón, entrou tarde, non pasa nada. Non me acordaba dese xogo, ahora cando vin o deseño, non vou calificalo, acabo de lembrarlo. Isto vino aí en publicidade nas revistas da época. Eu coñezo pola canción, a de Cuando crees que me Vex cruzo la pared. Seguinte cousa que nos deixan por aí, por favor, John. Deixanos desde a conta de Devmo, do estudio de desenvolvedor Devmo Games, deixanos a mensaxe. Nos temos The Pet Squad Game, unha novidade galega, creo que ti xa coñeces, efectivamente o coñezo, que pronto verá a luz. Podedes encontralo xa no Steam, se queredes, porque no Steam podes baixar xa a demo para xogar. É un xogo desenvolvido por un desenvolvedor galego e, como ten que ser, como manda quen mande, non sei quen manda, alguén que mande, ten galego. Está traducido ao galego. O galego ragatanga neste caso, o galego ran, galego con ñ, galego normativo. Entón, podedes xogar xa a demo, se ides a Steam, buscades The Pet Squad Game, o The Pet Squad, vaya, de Devmo Games, velo aquí, pois baixades a demo, probades a demo, é un xogo interesante, ten as súas cousiñas e así tal. E pondes na wishlist, na lista de desexos, marcades aí que queredes este xogo na lista de desexos, para que se vexe que hai interesa polos xogos en galego. Lembrame un pouquiño o Flicky, polo que estou vendo aquí. Se tes que guiar as galiñas estas a porta, eu creo que ten cousiñas do Flicky. Xogo do 82, Recreativa Sega, O Flicky que, retroactivamente, é o primeiro xogo de Sonic. Inspirado en cosas de Sonic, sí. Aquí a data de lanzamento que temos en Steam é primeiro trimestre de 2026.
digo, por ir aos datos que temos aquí no Steam. Pero iso, pero a demo podes baixar xa, darlle aí unha xoadiña, e vai ser en galego, que galego, Galician Games. Oh yeah, come on baby. Iso que é eslogan, que fala logo con Rubén Calles para darlle eslogans aí. Galician Games, oh yeah baby, moi ben. Sí. Guionista, co-guionizado John Amile Duque Nukem. Quédanos o Twitter, non puxen o link, si puxen o link do Twitter. Sí. Pasa que isto vai pasarme. Vou facer aquí a proba rápida, se non te se llaman, tiramos mal. Pero bueno, era Carlos Cés que nos comentaba por aí alguna cousiña, creo que dúas microhistorias sobre gatos e videoxogos. Vou ver se non me pide que me loguee, entón eu teño aquí, pero non. Ah, vale. No, pídeme isto que me logue, entón nada, vou no ver no outro lado. Se tedes algún deles, pois ímolo comentando, verdade. O que, vale, o tuit que non require que se vexa, di Carlos Cés: un día oía a gata amiañar o lonxe. Estiven a buscar polos armarios e polas portas e nos balcóns a ver se quedara encerrada. Tardei en decatarme de que era a miña filla xogando a Minecraft. A miña dúbida, aparte creo que anda polo chat por aí, a dúbida é pero estaba tamén o gato presente, porque eu da miña experiencia con gatos, se escoita un miau por aí, o gato vai para onde escoita o miau, A miña gata non, debe ser asocial, como a mí. Joder, pero eu cando non as atopaba, era poñer vídeo YouTube de gatos facendo miau, aí viñan. No, pois non está, pois non, debe ser as miñas que son asociables, así. Si, teño imaxe de outro dos que recomenda Carlos Cés, que entrañable micho, e a continuación ponos esta imaxe que vais ver agora a continuación. Básicamente un Jim Bro, pero cunha cara de gato riquiño, para que non este desvendo o... Tranquilo, Carlos, escuchamos pero non jugamos. Perdón, Jin Sis, porque é unha cálico, e normalmente as cálico son femias. No caso de cálico son gatos de 3 cores. Ahí está. Bueno, pues este outro. E creo que ainda había outro comentario que ustedes se llaman, por favor. Sí, outro comentario que ten 2 palabras. Di gato roboto. Ah, o gato roboto, é verdade. Coñecedes o gato roboto? No. No, pois o gato roboto hai que coñecelo, porque é un xogo, creo que é un Metroidvania, estou fan de memoria, eu xogo un pouquiño nesta habilidade miña que coñecedes, que temos comentado aquí unha vez, que se trata de empezar a xogar xogos no Game Pass cando os van a quitar. É un don. É un superpoder, xa, como calquera outro. Efectivamente, o cousa é telo útil. Que me perdoe aquí. Bueno, estamos xogando versión streaming imaxes cedidas amablemente por Alex el Capo, é o que saiu. Efectivamente, é unha especie de Metroidvania en branco e negro, un pouco así xogando con estética tipo Game Boy, podemos chamar así. Bueno, terá máis datos solamente Carlos sobre xo, pero bueno, explore un pouquiño. Eso, un gato enfundado nun traxe, digamos, tirando a que parece un astronauta, pero bueno, porque así robotoide, dai o nome, gato roboto, non se podía sacar, non se podía saber. Nada, ten boa pinta o que probei. O estilo gráfico é moi bonito, Eso, moi reminiscente dos Metroid, sobre todo. Sí, moi Metroid 2 da Game Boy. O que pasa, bueno, claro, obviamente con a potencialidade de desenvolvementos de fai uns anos. Pois iso, boa recomendación aquí que nos manda Carlos Cés. E creo que me queda algunha cousiña. Queda o propio Instagram de Recuncho Gamer, que vamos tirar directamente de móvil. Xa vos digo que sai un que, bueno, espérate, Lara, tiende falta que fales dunha cousa, estou pensando. Venos ben. O Cat Quest 3. O Cat Quest 3, bueno, xa falei dun ou de 2 anteriormente e nada, simplemente era comentar que saliu o terceiro xa, que o Cat Quest 3 Piratas of the Caribbean, que ahora ademais de... Pero que pasa cos piratas con xogos feitos para ti, Lara?
próximo xogo de Yakuza de Totalmente. piratas, porque non entenda por onde vamos. Creo que vou enganchar e xogar un detrás do outro para a experiencia completa. Pois este xogo tan riquiñísimo de rol e de acción de aventurilla agora sacou a terceira parte na que pode ser un pirata e además hai batallas navais, o sea que xa completando ainda máis este xogo tan, Batallas de navos? tan bonitiño. John, pero Espero que non, pero Pero viñechesme... Bueno, en fin. Que? Unha bomba vegetal? Estás eterno nabocéntrico. Dinos Islax no Instagram. Antes de que se me adiante alguén, mala idea porque estamos teniendo casi de último, de Sega pídeme o Sonic Rush, que entendo que é por Sonic, por Blaze the Cat. Para min un dos mellores deseños de personaxes de Sonic, un dos meus favoritos. Sí. O único gato que existe no mundo de Sonic, non hai outro. Sí, el embrade, vamos a ver rápidamente aquí. Vou ver se teño sorte. Sí, evolución de Blaze de Miau, chaman llega a un sitio. Bueno, en fin. Blaze the Cat é, lembrade, unha pista moi interesante, sempre necesaria para distinguir xénero nos xogos de Sonic. Se levan roupas ou mulleres. Isto é unha cousa que non falla. Entón, aquí temos o Blaze the Cat, neste caso, pois, ese xogo de inverno, de deportes de inverno, do... Sí. Eu... Radical Highway, mira, non sabía. En fin, pois eso, Sí. Blaze the Cat, neste caso, non é o único gato que hai no universo Sonic, que temos a Big the Cat, que é infamia, e mini misións de pesca, pero do logo pesca, tamén, sí, recordo que falache desde el, sí. pero logo no. tamén Quero moito dicir meme. que non me lembrei ata agora este preciso instante que non é un xogo de Sonic, mas é un xogo que saiu de Sonic, que é o Free Planet, que está protagonizado por gatos. Non sei se sabes que é. Dos que son con Xogo- físicas e xogabilidade Sí. parecía un Sonic, non? Un clásico. Vale. Sí, que saiu, penso que saiu nunha feria destas que fan ronjas de Sonic, o Sonic Hack Contest ou un destes. Sí. É que no, temos que facer o tiro verde, pero Sonic Galactic, proba. Oh, vino, sí. Xogueino, moi ben, xa está, ala. Sí. Lilion, dinos os Pokémon baseados en gatos. Veces que estamos metendo mini fragmentos de outeiro verde de 10 segundos, son micropodcasts que metemos dentro do podcast grande. Di Lilion, os Pokémon baseados en gatos, como por exemplo Meowth, Glamiao, Pugloin, este digo en francés porque me deu por aí, Skitty, Liting, Spur, coñezo ese de Lilion Libes. Sí. Spur ten os ollos así que parece que te vai matar, como todos os gatos, por outra parte. Non, o gato con botas ten o modo... Bueno, tal como Pushing era o xusto contrario. Vale, non me sai. E logo dúas persoas que nos din por aquí, un que ten por aquí na tablara, que son Diego Biogeo e JPV, dinos un tal, vou non dicir con fonética galega, Kite Sith, que é do Final Fantasy VII. E daquela como Que pasa? se di? Como se di? É que, polo visto, eu entereime que ahora co tema de que iba a sair no Rebirth citado e demais, e como nestes novos versións do Final Fantasy VII, pois hai voces, cousa que non pasaba no original, pois había moita curiosidade por como iban pronunciar o nome de Kate Sith, porque polo visto é algo inspirado na mitoloxía escocesa, estou falando un pouco de memoria. Te parece que escriben un do gaélico. Sí. Pode ser. Entón, claro, di que podía pasar unha cousa que como se lle chama Sanjenjo en vez de Sanxenxo, sabes? Entón, que según, creo que Cat Sith ou Cat, o sea, como unha vocal que non é Keith. Igual ti les aí en inglés e dices ei. Non, hai unha cousiña así. Mais ela disto que é Espera, Kai Sith? se hai Kai Sith, tamén hai Kai Jedi. Ou só hai Sith? Só no lado oscuro. Son no lado oscuro. Bueno, Neste Kai caso. Sith, que estou falando con Lara, pero ti coñeces, ti a Kai Sith chegaches no Final Fantasy VII, porque creo que ti non xogas enteiro, pode ser. Agora non caio. Se vis unha imaxe se cadra, pero agora non... Bueno, pois mentras que é Kai Sith? Kai Sith é un personaxe que atopas no parque de atraccións do Gold Saucer, que é un gato que vai sentado en riba dun moguri que é un moguri mecánico que controla o gato cun megáfono, que de feito as armas de Kai Sith son megáfonos.
e cando atopas pónseche a ler a fortuna. E despois pejaseche como unha lapa e vai contigo a todas partes. Que é un gato que fala e vai sentado dúas patas, ten unha coroniña na testa e unha capiña e despois apúntase a ir contigo a todas partes e xotes contigo no grupo. Sí, xa sei cal é, sí. Sí. Bueno, estou fastiando a Lara. Sai no trailer, Lara. Non entrar máis. Porque claro, estou poñendo do River. Pero iso é que é moi raro o que pasa con el. De feito, ten unha das mortes dramáticas rápidamente redimidas. Sí, spoiler. Bueno, te no WhatsApp. No, bueno, ten moitos momento, anos de show. Sí, ten moito show. E aparte é destas falsas mortes que, por exemplo, hai... Pero deixa de facer spoilers. Que vai ser o seguinte? Que vas dicir que Ares morre tamén? Quen? Non morre. Depende xa de que xogos fagas e demais. Pois eu xa non entendo nada nos xogos. Ou xa estaba morta antes de que chegara Bruce Willis. Estaba morta, estaba de parranda. Xa estaba Bruce Willis aí e xa está. Bueno, pois hasta aquí os xogos que comentache de hoxe. Creo que nada máis polo chat do Twitch, se non comentado, que ainda estades a tempo. Creo que non quedou nada, non quedache con ganas de decir nada de gatos máis, así que pasaríamos ao momento en que a xente do chat nos fai quedar de listos logo nos stories, porque editamos. Imos ca listaxe que hoxe lle vai tocar a John. Así que vou ver se teño música de listaxe, creo que non, pero vou poñer isto, por exemplo. Así que hoxe de que vai a cousiña, John? Hoxe non é un top 10, son 10 ítems, mas son 10 cousas que non teñen unha orde predeterminada. Entón, simplemente tens de sacar as 10 cousas. E estas cousas, a miña idea original era facelo de Sonic, pero vou non facer de Mario. Pero porque Lara é unha ignorante do Sonic. Non. En John foi tan amable de facelo do Mario. Entón, originalmente ia facer unha lista de animais que son xogáveis no Sonic Heroes, para dicir que animais podes manexar no Sonic Heroes, mas de feito hai 9, pero un é un robot, entón un robot conta como animal. Mais Ostras. Sí, pero quitar hai 9 porque das 12 personaxes xogables 3 son ourizos. E Mixado son. Ben, entón o que vou facer é animais, lista de hoxe. Animais en que Mario se pode transformar usando power-ups. E son 10. Son 10. Estamos falando dos xogos da liña original, non contan spin-offs. Se no Mario Kart se transforma en algo, non estou tendo en conta. Ou no Mario Party, ou no Mario a Luigi Superstar Saga. Non. Son os que son da liña principal. Tanto 2D como 3D. E hai un deles que, se o adiviñades, conta como 2. Porque non vos vou facer que me digades a diferenza entre dous animais que o 99,9% da xente non sabe a diferenza entre os dous animais. Sí, entón, se adiviñades... Entón... E só hai 10? Sorprende. Só hai 10. Sí. A ver, comezamos dicindo animais. Dale, Lara. Pues un tanuki. Cago en Dios. Ese no que hai dúbida, verdade? Ese, que eu iba a decir iso tamén. Vale, entón, aquí vou dar por vos. Sí, tanuki. Vale. Pois agora adiviñades o outro, por listos. Non vos daba outro. Tanuki, ben, Tanuki aparece no Super Mario Bros. 3, Super Mario 3D Land e Super Mario 3D World. E logo Mario Kart, Sí, perdón, a saga principal aparece nos 3. Vale, pois agora adiviñades os 10, non vos dou 2. Adiviñades tamén o outro, que se parece ao Tanuki e non é Tanuki. Sí, gato. Gato, moi ben. Gato aparece no Mario 3D World. E vos esfiri. Vale, pois eu vou dicir o mapache, entón. O mapache, efectivamente. Mapache ou guaxinín, tamén chamado rato lavadeiro ou usiño lavador, aparece no Super Mario Bros. 3, no Super Mario 3D Land e no New Super Mario Bros. U. Vale, entón, entendo que... E aquí termina o meu coñecemento. Pero unha rá. Unha rá, correcto, no Super Mario Bros. 3
convertese en Ra. Disfrace técnicamente, máis para hacer fai o salto da Ra. Entón, pero eu estou indo a Odyssey, porque no Odyssey Non, que non conta. iso non conta. Son Vale. con Power Ups, por iso acabei. dixen. Vou Por iso tentar dixen só Power por Ups. dicir cosas do Odyssey. Le vamos Ostras. caro, non vai mal. Bueno, Sí, a ver, agora sí, pero chat. xa non me acordo de máis. Pensade o último xogo que saiu de Mario. Ah, sí. Podo dar pistas Dalle ti, Iago. Podo dar pistas con personaxes que sexan ese mismo animal de outros xogos? Rolo to the rescue. Ninguén se acorda dese xogo, normal. No. Bueno, pues creo que era elefante o que se refería John. Elefante no Super Mario Bros. Wonder. Veña, salta de animais. Can. Non. Vale. Animais, veña, animais. Oso. Non, Formiga. non. Abella. Abella, sí. Sí. No Galaxy. Abella, no Mario Galaxy 1 e Galaxy 2. Mario, abella, moi ben. Mais animais. Cando pensades en Mario, en que animais pensades? Que animais aparecen no Mario? Dinossauro. Non. No Odyssey, vale, tría. Pues. Pero que Coello. no. Coello, moi ben. No Super Mario Land 2 transformas en coello. Mais, quedamos 3. Quedan os tres. Seguramente hai algún ave que non dixemos. Hai algunha ave? Podemos xogar así a... Hai un ave, correcto. Vale. Pero eu iría primeiro a algo moi básico que cando pensas en Mario pensas neste tipo de animais. Unha tartaruga. Tartaruga. No New Super Mario Bros. Colle unha das cunchas e transformas en tartaruga. Moi ben. Faltamos 2 animais. É un Un é unha ave que non voa e outro é unha cousa que voa pero non é unha ave. un morcego. Non! Unha galiña. Non. Aves que non voan. Pensade... Avestruz. Non. Pensade... Ñandú. Non. Con NH. Pensade en fases clásicas que hai nos videoxogos. A fase da auga, a fase da neve, A fase de aves que non voan. da neve, fase da neve, Sí, eu xa teño. Ah, pues veña, solta. Pingüín. o pingüín, moi ben. Pingüín. E faltamos un mamífero Que voador. boa. Un mamífero voador. Unha ardilla. Unha ardilla. Esquío voador, Un correcto. esquivo, perdón. No pingüín, no New Super Mario Claro, Bros. esquivo, Wii e no New está. Super Mario Bros. U, e esquío voador no New Super Mario Bros. U. Eses son todos. Que aburrido é ese xogo, Dios. E que mal sistema de guardado ten. Pero bueno, moi ben. Bueno, pois ben, graciñas a xente do chat neste caso porque os dormimos con nosa sapiencia de animais. Nada, máis vídeos destos, pero tamén no TikTok, xa sabes, Instagram, @recunchogamer e todo isto. Eu creo que por isto xa, por mí xa hoxe xa estamos, que total tamén non imos comezar o ano así que logo nos cansamos. No, penso que o episodio de hoxe creo que está magnífico que tal como está. Moi ben. Sabes que na localización do Final Fantasy VII meten moito miaunífico e cousas por aí, o sea, do Kai Sith, sí. Estou no vendo agora, que pues estou pendiente. Bueno, ese xogado do Cat Quest tamén é un derroche de lenguaxe. Que este tipo de cousas que agora estamos citando de miaunífico e tal, isto pues digo por abrir aquí melón IA e todo isto, cosas que así non van dar. Non van dar. Está ben poñerse aquí en fronte con este tipo de cousas, neste caso no apartado de localización e adaptación de textos, pero para máis cousas tamén importante. Un día pararemos nisto con máis calma. Entón nunca verá unha IA que me gracia a mí neste podcast contando chistes malos. Nin falta que fai. Vamos.
Pois iso, ata aquí o primeiro programa do 2025 do Recuncho Gamer. Antes de marchar, deixarme lembrarvos que este podcast, a canal de Recuncho Gamer no YouTube, tamén está patrocinada pola xente de Alita Comics. Xa sabedes, a vosa serie saga de tendas de manga, produtos de videoxogos, tamén xa vos digo, bueno, ainda non saquei da bolsa porque é medio estruxal. Isto está sacado da Alita, do tacho, pero mira, isto é pallón. Mira, que hai aquí un Knuckles que podes estruxar aí. Pois iso, isto e máis cousas, e tamén libros en Alita Comics, en Avenida Fisterra número 99 na Coruña. En Alita Comics teñen o manga ben ordenadiño, non? Non teñen todo o manga por ombro. Non sei, pois vais á Rúa Nova de Abaixo, en Compostela, que tes que ir a comprobar. Xa lles preguntas e a ver se lles quedan destes ali en Santiago. Na Coruña xa te digo que igual non lles quedan moito. E na Coruña tamén en Rúa Panadeiras 49. Manga por ombro ou non. Graciñas, John, graciña Lara por voltar outro ano máis por aquí por Recuncho. Mandamoslle unha aperta a Rita e familia por cousas que nos apetece dar ya apertas a Rita. Tamén a Ángela, que non se sinte mal, e tamén a Sara, e toda a xente que estades vendo aquí no chat, que sodes os nosos panas. Como se di en galego, en galego tal? De camioñá. Xente non ve miñañá. E para máis cousiñas, pois @recuncho gamer en redes sociais para andar pendentes de máis cousiñas sobre videoxogos. Xa sabedes, apur. Vamos a aguantar aquí chistes que nos está dicindo a xente por chat. Apur. Lembrade que se Nintendo fai algunha cousa como anunciar unha consola nova, que aparte, perdón que volva a isto, sabedes que están poñendo en redes sociais? KONG, porque sai o Donkey Kong o remaster o remake dos de Wii. Sí. Wii 1 xa non lembro mal. Estaba a xente, pero queredes falar da consola? Non, Donkey Kong. Claro. G-O-N-G. En fin. Nintendo, agora Nintendear. Agora sí, pechamos Nintendo. o que ven Nintendo de todo isto. Nada, vémonos na próxima aquí no Recuncho Gamer. Chao. Chao, viña. Música para arriba, Chao, para arriba, chao. para arriba.